A noticia corría como pólvora o sábado pola noite en toda a comarca. Un boleto selado en Vilagarcía era agraciado con case 14 millóns de euros na primitiva. O 3, 8, 20, 25, 30 e 38 era a combinación que todos buscaban nos seus resgardos. Dende a administración móstranse moi emocionados por selar este boleto. Ay, no sé, es mucha emoción, la verdad, estamos súper contentos. Sí, es una sensación súper gratificante, la verdad. Pues chamáronos pola noite, o sábado pola noite, sobre as 10:30, chamáronos para dicirnos que habíamos sellado unha primitiva dun premio especial, co bote, e bueno, moi ben. Sí, aquí vimos a celebralo xa, moi ben, sí. O agraciado selou o seu boleto de forma automática e cun importe de 2 euros. Para probar se a sorte continúa, decenas de persoas facían cola hoxe na administración número 2 de Vilagarcía. Sí, a verdad que hai bastante movimento, sobre todo, bueno, un pouco para enterarse, a ver que había pasado, a quen foi, se sabe algo e tal. Pero bueno, moi ben, estamos traballando ben. Sí, pero hoxe bastante mellor. Debe ser que o premio, como é unha cantidade elevada, anima máis a xente, pero bueno. A sorte volve de novo a Vilagarcía de Arousa. Estes casi 14 millóns de euros convírtese no récord repartido pola primitiva na comarca do Salnés. Que faría vostede se lle tocase? Mercar unha casa, viaxar por todo o mundo, tomarse unhas vacacións moi longas. Os veciños de Arousa teñeno moi claro. Xa, moitísimas cousas. Viaxar. Lo primero contárselo a nadie, porque si saben que eres rico, te viene todo el mundo a pedir dinero. Gastalos, porque forralos non vale a pena, por lo menos pasalo ben. Disfrutarlos, primero coger un viaje a donde sea y irme por ahí un par de meses y dejar de trabajar claramente. Mima, yo mira, lo primero que haría es irme de aquí. Viajar por todo el mundo, dejar de trabajar, arreglarle la vida a mi familia. Viaxar, sobre todo. Primero en irme de viaje, eso lo primero. Y despois en solucionar cosas pendientes. A maioría iríase de viaxe, outros deixarían de traballar, pero o único que poderá facer é o agraciado ou os agraciados. O resto, teremos que seguir probando sorte.